transformar o monte, por facer o monte máis habitable, por facer socialmente máis agradable e por fazer unha reforestación, como vimos tamén xa esta mañá con especies autóctonas, eliminar esas especies invasoras que nos están chegando particularmente as ventanas e por adquirir monte privado, es decir, estaba un pouco intentando dar un certo orden a eso, proyectando moito e conseguindo que se quixera, pero bueno, se montar en la verdad esas cosas, por lo tanto, moi ben. E casi, se non vos importa, fago de pé, que axuda a dinamizar, porque non sei vos, pero fai calorcillo no ambiente, e tamén me enseñou algún maestro que só co movimento no estrado xa xeneras atención, logo que digas a ver se eres capaz de resolver a película. Entonces vamos a facer esa técnica. Nada, como ben comentaba Marisa, veño en representación da Mancomunidade de Montes de Vigo, que sintéticamente le chamamos Montes de Vigo, e que ahora presentaremos, si isto funciona, no que no debería funcionar eso. Está encendido. Lateralmente. Ah, sí. A ver, por igual. Ok. Todos. Vale, pois entón, un poquillo que vos queremos contar é o seguinte. Montes de Vigo, unha agrupación de comunidades de montes periurbanos que teñen vocación de desenvolver a dimensión de uso social e tamén teñen unha dimensión productiva, que tamén comentaremos, pero neste caso, dado que somos cinturón do casco urbano, ben innata esta función. E, para o 15 de outubro, que celebraremos o segundo aniversario, por desgracia, dentro de un mes, tivo lugar os incendios que aquí asalogaron, que non foi aquí só, evidentemente, foi todo, pero nós falamos un poquillo pola nosa que nos cambiou, o sea, unha lingua de lume atravesou os Montes de Vigo, que desde que además foi así, como se juntase unha lingua, e que a terceira parte dos Montes de Vigo asolagou un día. Eso marcou un antes e un despois, que modificou a senda de traballo que se viña facendo e que a partir de aí hubo que volver a replantexar parte do asunto. Entón, brevemente, intentando sintetizar, eso, 13 comunidades. ¿Eso que significa? Que son 13 parroquias. Vigo é un concello bastante extenso, ten 13 parroquias e cada unha a súa comunidade de montes coa súa lógica. Esta mañá estuvo Teis, que é unha esquina. La outra esquina é Sallans. E en Treso, que neseades de Vigo conocedes que eso marca a identidade de Vigo. Vigo ten que ver cas parroquias, a parte do casco urbano. E isto se representa neste filme. Que pasa? Que no seu momento tiveron a idea de crear unha mancomunidade e o Xío, que o presidente está connosco, leva 12 anos, non? Neste momento, 12 anos, que é a última etapa onde se quiso reforzar esa estrategia e veremos sobre a base dun estudio que se fixo no ano 2006, que entendo que participou tamén a universidade e os departamentos, que foi moi intenso, e dai saíron conclusións que marcaron un poquinho por onde caminar. Hai que decir que dentro da mancomunidade hai o concepto de área de conservación e explotación do monte, é dicir, fixando esa é a prioridade. Os comuneiros, a súa principal preocupación, evidentemente, é que o monte se conserve, que dea para manterse, sabes que teñen unhas obrigas legais que fan que teñen que manterse. E este é o gran dilema que teñen, que é que temos que ter o mantido. Con que recursos? Temos que autoxenerados. Algúnas comunidades, polo que fose, tuveron expropiacións no seu día, caeu diñeiro en aluvión, pero é a obligación reinvertilo. Eso se agota. E estamos en un problema de sustentabilidade no tempo. Ben, esa parte que é moi común con todas as comunidades que estedes aquí ou que coñecedes, non nos vamos a parar en ela porque, digamos, é máis. En todo caso, a mancomunidade fai apoio a todo isto. De feito, parte do traballo que agora está facendo é mediando para que se declarase zona catastrófica e que houvese investimentos para regenerar eso, porque as comunidades non teñen capacidade, as que lle arderon, de regeneración.
vale? Ben, e isto, digamos, foi o novedoso que saiu dese plan NAVI que se sairá, ese concepto de uso social, que é un tema que nas comunidades de aquí é interesante porque está interiorizado, porque son axentes sociais de primer nivel. Fixaros esa idea de que moitas das festas, as parroquias, non caben sin que estea a comunidade de Montes de Vigo. Por qué? Porque en tempos tiña recursos, sabes? Era a fonte de financiación, hasta que eso, digamos, non foi tan claro. Aí, o concepto que se plantexou foi unha estrategia conxunta, entón, onde aí a prioridade é falar de Montes de Vigo e non falar da parcialidade. Sabes que falamos dos minifundios e, claro, aquí sempre falamos e mi parroquia. Claro, pero os ciudadanos da urbe non distinguen se é de Cabral, de Candeá. Eso é como o urbano non entende de parcelas, entende de conxuntos. E ese tema se viu no seu momento que había que plantear. Independentemente de que cada comunidade de montes ten a súa propia estrategia. Entón, o que vimos esta mañá con Teles é un modelo, pero que non é igual que os 12 restantes. Temos unha biodiversidade sociocultural e productiva espectacular. Que sin meterme, eso todo temos que buscar como un denominador. Esta é parte do traballo da manturía. Ben, nos vamos a ceñir un poquillo nesta exposición, nesta parte, vale? Simplemente, e como esquema mental, isto todos sempre sabedes que son os organigramas que son moi bonitos e logo la realidade faz o que se pode, non? Temos claro que sobre a base de un pouco un equipo operativo con alguén que apoia, que neste caso son eu, compre facer funcións de estilo, dinamización recreativa, parques forestais. Vigo ten unha rede de parques forestais impresionante, con uns valores paisaxísticos, patrimoniais, medioambientais increíbles. Que ve unha normativa que afectoulle cando no momento de unha dinámica que se daba moito en Vigo era todo o tema de facer as churrascadas nos parques forestais, ve a normativa de xullo a setembro non se pode, e se veu abaixo toda unha dinámica social moi potente que desde Montes de Vigo se fixo saber a administración que era cuestionable e que, comillas, perdonando, non foi o da vida, vale? Porque se perdeu moito desa vidilla que lle daba sentido tal. En todo caso, que tamén xa logo comentarei, patrimonio natural e cultural, actividades lúdicas e deportivas, que tamén falaremos, senderismo, BTT, hai festas no verán nos montes, para que é un espacio de dinamización. Hai un espacio de educación ambiental, en definitiva unha aula ao aire libre, centros educativos, na época dos cogumelos ali están os colexios, bueno, a parte da xente, vendo a caída da folla, moitas cousas destas, empresas de servizos que utilizan ese espazos como espacios de traballo, que son de acceso libre, centro de recursos de formación, a medida que acuden moitas veces as comunidades de montes pedindo información, apoio, bla, bla, bla. Participación social. Claramente, dende unha estrategia desta, ten que haber unha implicación da sociedade. Montes de Vigo ten un convenio co Concello de Vigo de actividades conxuntas, entre outras, o voluntariado medioambiental do Concello colabora e, sobre todo, desde os incendios, hubo moitas accións con eles. E, independientemente delo, entidades colaboradoras, que comentarei logo, sin máis, este domingo pasado, Decathlon fixo o Día do Voluntariado medioambiental en toda España e en Vigo optou por vir connosco a facer unha acción. E isto todo hai que darlo a conocer, que a xente sepa que está aquí, porque, e a hipótesis de partida, na cidade se estable costas o monte. Temos unha ventaxa, que temos a playa. Todo o mundo mira para a playa e está de costas. Pero realmente é un de costas parcial, porque todo o mundo pasa polo monte. Pero parece como era de segunda. Tuvo unha, e logo volverei sobre elo, relativa ventaxa os incendios, e es que sacou o tema a reducir. E isto, a partir de aí estamos traballando temas destos, de relacións públicas, que levou a que, bueno, cosillas para que veades como a veces as cosas malas acaban cosas boas. Un gran botellón que hubo aquí recientemente en Beade, en San Pepe, derivou en un tema de que pasa aquí. Pero simplemente, que pasa? Pois que mira, hai que falar de cosas.
E a universidade chamouse, sentados e se enseñaron bases para intentar encarrilar cousas, porque parece que estamos necesariamente que temos que ir da mano. E tamén, porque moitas destas cousas que pasan necesitamos recursos, captación de fondos, é dicir, veremos como esta parte é unha parte que se ten que autofinanciar, senón é imposible de facer. E algo deso estamos intentando. Bueno, simplemente contextualización así rápida, ano 97, estatutos da mancomunidade, e xa en ese momento defensa e mellora dos montes das entidades de Vigo nos seus aspectos económicos, sociais, ecolóxicos, culturais e de relación. E en particular, promoción de plans de desenvolvemento global, daquela se decía así, nos montes mancomunados, desenvolver calquer programa no eido dos servicios sociais, bueno, puxeron con esas palabras, pero esta idea de uso social, da cultura, do patrimonio e do deporte. 97. Bueno, pero sabedes como son os estatutos, se poñen cousas e logo a ver como se va. O certo que no ano 2006, nun proxecto interregional da Unión Europea con o Norte de Portugal, o proxecto Natureza Viva, pois se fixe unha reflexión estratégica moi profunda e un estudio a fondo. Dese proxecto saíron cousas máis precisas e que un pouco están orientando o traballo que se está facendo. Dice, os montes de Vigo teñen que ofrecer á cidade unha crecente variedade de usos en consonancia coas novas demandas. Ano 2006, estamos en 2010. Pero os diversos usos han de resultar sempre armonizables coa primacía da función ambiental e a oferta de espazos de lecer de calidade. Para garantir xestión sostible do monte é preciso integrar os montes na trama urbana. Ya os que isto é planificación urbanística. É o que supón achegamento das comunidades de montes á sociedade e particularmente a lógica de servizos, dado que únicamente coa corta de madeira non será financiado de xeito ordinario a función social do monte. Que sentido común? Non dá para manter o monte, canto menos para fazer a función social. Pero sí que está mandando un mensaxe, por favor, comunidades, achegaros á sociedade, que este é un dos temas que é moi delicado, que hai como que unha distancia, e hai un presuicio, digo porque conozo a parte urbanista tamén, un presuicio para, non sei por qué, de onde ven, ou sí que sei, porque hai comunidades de montes que en un momento determinado apareceron como grandes portentados, porque lle caíu dinheiro do cero e que parece que era, pero eso é ficticio, eso non é a realidade conxunta de todo. Bien, e eso para as comunidades. E para a sociedade, a asunción da ciudadanía de máis responsabilidade en consonancia con servizos demandados, tanto directamente asumindo parte do custo, participando no seu mantemento, e que tú si vas a poder unha ali, eso si vas a un parque temático pagas, vas ao monte e non pagas, así de claro, verdad? Tanto directamente como indirectamente, vale, pode ser que a ciudadana pague, pero se non, quen paga? A través das administracións públicas, con promoción e asunción de custes. O sea, da igual, sabes? A sociedade pode pagar directo ou indirectamente, para eso están os impostos. E cando chega o diñeiro das administracións, non é por caridade, é por dereito. Vale? Entón, en este enfoque, é onde é relevante que se entenda cal é a súa función. Hai que decirlo, e hai que ser transparente neste tema. Nestes momentos, Montes de Vigo pode facer parte do que fai porque ten un convenio co Concello de Vigo de promoción de emprego que permite que 6 meses haxa unha cuadrilla de torno a 40 personas que fagan certas funcións. Se non sería imposible. E iso pasa que chega ao Concello e son 200 e pico mil pavos. E hai que decirlo, están aí. Hai un convenio para o mantemento dos parques forestais. E iso xenera que, bueno, por lo menos van a limpiar, deberían máis, pero bueno, se está algo. Se fixeron un sendeiro local, que logo comentarei, conxuntamente, é dicir, hai que recoñecer, cuidado. O tema, sin facer ninguna outra, se en conxunto, o que se está revertindo non é proporcional ao que debía ser. E nós estamos pondo sempre un exemplo.
Canto se dedica ás clares? Canto se dedica ao monte? Así de fácil. As clares ven sendo términos cidadáns. Se fixéramos o balance, é certo, as clares son públicas, o monte é privado. E aquí é onde temos que tamén facer interlocución. En todo caso, o que decía o Navi, comunidades, abriros, sociedades, escoitar, a ver se somos capaces. Bueno, antes de meternos en fariña, simplemente para despertar, porque entendo que estas horas fai falta, o monte visto polas comunidades de montes, porque a mí me gusta moito visualizar, falas con un comuneiro e na súa mente ten isto. Xestión forestal, porque é a preocupación que todos os días está moendo a cabeza, verdad? Pero tamén é con recuperación, conservación, cando falaba esta mañá en Teis, pero isto é coruxo antes dos incendios, porque despois dos incendios quedou así. Pero esa foto que a tiña de épocas anteriores, que era unha auténtica gozada, por certo parque que circulabas, que se lo estaban currando hace 30 anos, perdonando a expresión, foi ao carallo en 5 minutos. Así quedou. Sabes, isto é de lo que estamos a falar. Hostia, volver a empezar. Cuidado, claro, hai que estar na piel. Pero os comuneiros tamén ven isto. Isto é veade, creo que mañana acabamos ali. Es que é unha gozada ir ali, a pegarse unha comidita campestre. Outro día na festa, es que se está de vicio. Un día así xeitosiños de calor, a toda aquela sombrilla. Isto é un luxo asiático. A ciudadanía que sabe de lo que é bo, ven aquí a veade, ven a veade, ven a candear, ven a... irei comentando. Bueno, onde vai fundamentalmente? Aquelas que teñen servicios. Unha cafetería, uns baños para ir a mear. Es que necesitamos servicios. Cando son os problemas cando non temos servicios? Joder, tengo que ir a unha esquina. Eso todo tamén axuda que... Pero eso é de interlocución. Se facemos servicios, como damos resoltos os problemas? Porque veñen Teis, que estaba dicindo o tema, cando le van ali ao Parque Forestal da Madroa, como resolvemos o tema? Porque van a mear al zoo, porque hai zoo, e si non ve. Vale. E patrimonio, e tradición, te vou contar, simplemente por en valor, isto claro, son aí en Zamáns, esos muiños, ese paseíto que te das por aí, es que te levanta la moral para unha semana, non hai que volver a través do monte. Pero como ven os cidadáns ao monte? Los urbanitas, quero decir, os que estamos aí abajo en el casco. Pois vemos así, porque isto é San Roque, digo con os que se fades, vista desde San Roque. Ves as siluetas dos montes, pero ves a la de Marviento. Eso non va comigo. E está no mesmo concello, Eso é alá. Por certo, aquel día está espectacular la foto. Unha silueta en el horizonte. Pero tamén como ven o monte. Como recolección, xa que estamos falando desto. Bueno, me estaba comentando, que xa están indo a por las castañas. Es que xa non che dá tempo a ti a decir, joder, hai castañas que xa hai xente recopilar, porque están as portas abertas. A presión urbana é tan... Es que non tes... Que fos? Os cancela? Limita, tal? Non cosa que hai que falar. Pero que decimos esto, decimos cogomelos, castañas, outras historias. Bueno, evidentemente natureza, claro, depende aquí de los frikis que seamos. Si somos frikis de tal, pues nos gusta ir ver o que hai, pero claro, hai unha variedad dentro de lo que son urbanos, evidentemente. Pero hai un espazo de actividades. Es que si facemos un cómputo, antes estábamos dicindo, ponme un número, cantos cidadáns distintos pasan polos montes de Vigo ao cabo do ano? De Vigo, que veñen tamén de limítrofes. Fácilmente 100 ou 150.000 personas te pasan polos montes. Outro día, só unha festa de non sei que, 2.000 ou 2.500. Multiplica por 10 festas. Multiplica todos os fines de semana a xente que vai en bicis por Coruxo, por non sei que, tal, que se fan esa ruta. Todos os senderistas que van, todos os que van, é que a mellor esa mitad da poboación que pasou unha vez ou máis, polos montes de Vigo. Digo, para que se sepa, porque a mellor non se ve. E van, ou vas a cabalo, ou vas en bici, que aí non sei se se ve, cos teus fillos, creas un espacio de actividade, vale? Por certo, cando vas a esto de bodas, cos nenos pagas 5 pavos, cando vas ao monte, que se fan os cumpleanos ali, por certo, pagas 0 euros.
vale? E moitas veces esa bolsa de lixo, digo para que se paga, e todo o que lleva asociado. Parque temático, claro, es que cando vas por aí o Ifonso, por aí abaixo, ves o parque botánico de Arco da Vella, ves os muiños, ves unha cascada que te caga, pensando que estamos en unha zona urbana, entender o que estamos dicindo, estamos a 5 minutos de casa, non podemos comparar con Courel, tal, pero esto é a 5 minutos de casa. E, bueno, claro, las fotos, las selfies, estas cosas, ¿no? Pero tamén hai vida saludable. Vamos a respirar, a hacer exercicio, actividades abaixo con personas con discapacidade que a veces solicitan para ir por entornos que están trazados. Esto é como vemos de marcha. Temos que casar aquello e isto. E esta é un poquillo o concepto de o monte periurbano como vocación de uso social. Que lembro, falábamos de 13 comunidades que teñen a súa vez os respectivos planos de ordenación, que teñen a súa vez as súas xuntas reitoras e que teñen no medio intercalados montes privados de tamaños moi pequenos, que logo porei uns exemplos, que están en boa parte abandonados e contaminando talado, que é ese de la xestión. E o ciudadano sabe distinguir cal é o comunal de cal é o privado. A pouco que aprendes a saber, joder, por que tanto eucalipto aí nos montes? Te dice, bueno, pois que rebrota, que é o que pasa, ahora explicaré máis, e porque hai moitos que pasaron de todo, que van pasando de todo. Cuidado, que non é porque así vai o asunto, e que se está facendo presión sobre a Xunta para que se poida traballar sobre os enclaves, que por un exemplo, porque el enclave te está jodiendo todo el chollo que está facendo todo o resto da temporada, vale? Bueno, pois aí tendes, toda esa masa verde son 1.636 hectáreas, o 17% da superficie do concello. En un concello urbano é bastante superficie. E que, pois eso, dá para todo tipo de actividade. E, se o comparásemos cas playa, non sei se temos máis superficie, verdad? Digo para ver a historia, digo porque sempre hai que por referencias. E atención, este é o dato tomado deste estudio do 2006, digo porque posiblemente agora ese dato sea distinto, lógicamente, pero o estudio que o 56,7% dos montes de Vigo, o sea, máis da metade, é de uso social. Unha parte de uso de conservación, que agora aquí non vexo ben, isto todo nunhas revistas que a ver se nos chegan, porque xa nos escapa uno por el outro e quedaron atrás, a ver se chegan agora, porque tenedes os datos, na revista número 3 está toda esta información para quen teña interés. Hai unha parte que é de uso, digamos, protector e hai outro productor, pero fixaros, a mirade parte de uso social. É lógico, vamos aquí. Que modelo de xestión teñen estes montes? Había antes el esquema, pois, productivo, sí, pero parcialmente. Medioambiental, sí, pero parcialmente. Realmente, é un mixto. É unha combinación predominante, como vemos, a parte social, que hai que financiar. Entón, aparece o dilema de sempre, o sea, en estos entornos. Neste caso, de monte periurbano, plantexa o clásico dilema do uso social dun monte privado. Como facer os estudios? Como conseguimos que este, permitidme o mellor exceso, parque temático que temos ao redor, funcione? Pola pasta de los comuneros? Bueno, antes de responder a eso, simplemente decir, sí, 56,7, pero a distribución das 13 non é a mesma. O sea, aquí non se ve de todo, na revista o tendes máis detallado. Está Teis, que esto non sei se onde está el puntero. Arriba de todo. Este de todo. Este sí. Está Teis, vedes? Moito gris. Hai moitos de moito gris. Claro, pero que isto a súa vez é relativo en función de superficie. Porque moitas destas comunidades teñen uns tamaños, por exemplo, Teis, Sallans, fixeros, Uxío é presidente de Sallans, bueno, pois teñen parecido, pero xa teñen estructura distinta. Pero Matamá é máis parecida a Teis, sin embargo, Olla, por aquí, é máis productivo, porque é moi pequeniña Olla. E a súa xunta de reitora, é que
está preocupada por ser capaz de facer o seu traballo e desenvolve o seu proxecto de outra maneira. Respetable e tendo que dialogar para intentar chegar a unha síntesis. En todo caso, todos eles con parques, casi todos eles con parques forestais, casi todos eles con senderos locais, es decir, uso social. Digo, porque aí vai a xente a disfrutar. E cos incendios. Isto todo foron as 5 comunidades que lle caiu a maldición, que no caso de Comesaña, todo, en Coruxo, que é 200 e pico hectáreas, 73, en Matamá, que é pequena, casi todo, Valadares, que tamén é das grandes, 200 e pico hectáreas, 84, e Zamáns, que temos aí atrás, solo 22. Zafou, pero tamén tuvo un mordisco. 586 hectáreas afectadas, 36% da superficie. Un pulmón. Logo vou seguir con nos levaron un pulmón. Estamos solo con outro pulmón. Ben, bueno, isto todo, bueno, seguro que non o vedes ben, é unha publicación que xa me interesa, que se fixo co Concello de Vigo dos recursos dos montes de Vigo, dentro de outro tema. Simplemente que sepades, isto toda a liña vermella que se ve é o GR53. É en un único concello 39 km de sendeiro. Un GR, un sendero de gran recorrido. Eso é moi difícil, que hacen, evidentemente, alguna cosa entre Mos, o sea, que hai unha variante que entra para Nigrán, etc. 50 e pico kilómetros é total o GR, pero 30 e pico está no Concello de Vigo. E, sobre esa historia, Montes de Vigo, co convenio que fixo co Concello, fixo fillos satélites en todo, porque isto é lineal. Os sendeiros lineais, alguén que sepa deste rollo, tiene un problema. Hai que deixar el coche adelante e para atrás, é un lío. E dixo, oye, por que non le facemos unhas, isto para que se anime, pero por que lle facemos fillos? E se fixeron 9 fillos, que son os sendeiros locais de Vigo, que van por comunidades e que son circulares. E iso todo está sendo un éxito increíble porque a xente lle dá seguridade por el monte. Sabedes que los urbanitas tienen un problema, non se atreven a ir a un sitio de y un poste con unha cántera e se va a seguir, e además te da como buen rollo. E hai cartelito, bueno, típico, ¿no? E todos estos son parques forestais, que, bueno, estarán aí, logo, cando estea a ponencia, veredes, o sea, está todo salpicado. Un auténtico, perdonando esta expresión, parque temático. Con 35 hectáreas de áreas recreativas, un GR53, varios PRs, que son senderos de pequeno recorrido, os amarelos e os senderos locais. Aparte de rutas temáticas, con bosques, culturas, mámoas, o sea, lo que queramos. Pero, 45 grabados rupestres catalogados, 12 mámoas, 12 castros, yacementos, muiños, camiños. Claro, que contas, só unha anécdota, en Matamá, contas os nenos, que de aí saíron a pedra que están nos edificios da Baixa de Vigo, e estas eran as canteiras, e os carros iban por estas rodeiras, e te contas que seus avós estuveron en eso, non fuera dos primitivos, seus avós, flipan, vale? E todos flipaban, vale? Por suposto, que aquí hai moita parranda, festas, actividades ambientais, lúdicas, e nos entra unha lengua de lume, el concepto de lengua un poquillo por esto, que nos come un tercio de ¿vale? Que entra, fixaros, digo para ver que tal, Zamáns, Valladares, Matamá, Comesaña e Coruxo. E, porque choveu esa noite, sabedes, a las 2 da mañana, que se non, saberíamos como acababa a fiesta. Bueno, solo un paréntesis, sí, como me digo como... pues venga, solo una cosilla porque creo que es relevante. Está en la revista última, la 5, esto todo está colgado en la página web. Esto es un estudio que fixa la Asociación Forestal de Galicia con 144 comunidades de montes y donde fixaron una tontería. Efecto los cálculos para un ano, estos eran los ingresos, estos eran los gastos sin obra social, o sea, lo comido por lo servido, y
cando lle metemos toda a obra social entendida, pues todo o que apoya, había un déficit de casi un 50%. O sea, esta é unha contribución que pode ser a magnitud dun concello de lo que sea. Esto non le teríamos que dar como sociedade valor. Como esto lo temos que apoyar? Lo deixo aquí. Salto cosiñas, solo paso diapos para que veades e comento cosiñas. Es que ya se comento las comunidades que están. Benbrive, con cosiñas medioambientais, Candeán. Este era o que vos decía que se lle enseñou os nenos como era canteiras nos montes, porque, cuidado, nadie falou, pero tamén nos montes hai canteiras, aquí había moita pedra. En Zamás, a muiñada ao lado do muiño, vale? Os sendeiros locais, por suposto. Aquí está Indalecio Matamá contando temas de paxaro, claro, porque se te gusta calquer cosa que te guste, te sale un montón onde podes facer. En Valladares, que teñen unha senda de esculturas aí, increíble. En Comesaña, que montaron un arboreto con distintos árboles de tal, que é un lugar espectacular para educar no rollo. Coruxo, que Llardeo, que tamén tiña ali unha regueira que é espectacular, que tiñan con todo mimo e o Trail de Montes de Vigo, por certo, publicidade, o 13 deste mes que ven, se queredes aí, podedes inscribiros, junto con Andaina, con a regeneración, en Candeán, que promoven BTT, un xeito ordenado, en Olla, Sallán, que claro, nas vistas, bueno, todos, por exemplo, Cabral, Teis, o que falaban de voluntariado, este era un dos cartéis dun ano, aí con toda a tropa, os sendeiros que se fixeron con voluntarios. Este é un modelo moi europeo que a ciudadanía contribuya a su servicio, a Festa da Sardiña en Beade, a Romaría de Lixador, a Andaina polos montes, 20 e pico personas un día solo circulando polos montes. Esta tarde que vos comento que vai ser o día 13, pero tamén unhas jornadas de Monte Forestal, a revista que a ver se chegue, se non para mañan traio, os sendeiros que están por aí. Por certo, unha cosiña, vedes que es que non damos afeito con cosas pesadas. Os Montes de Vigo promove a compensación CO2 nun proxecto transfronteirizo. Es que isto tamén ten o tema da transformación do CO2. E canto vale eso? E como eso contribuye a la sociedade? Ese tema temos que falar, verdad? Ali está o Facebook, intentamos que a xente conoza, ali está a camiseta, o tiro por José Riquel e tal. Isto foi o 15. Visto dende Nerga, porque a mí además non coincidiu que estaba lá. Eso son los que, o sea, non se te moven, queda aí marcado. Esto, que non sei se se ven as fotos, que está na revista, foi unha foto que está no colexo de Sobreira, baixando por aquí, sabes, polo vial da universidade, esos colexos que hai enfrente, e tuvo que a ciudadanía, a base de caldeiros, isto foi outro momento que moita xente le va a marcar a súa vida. Desto de Sobreira, comentarios. Bueno, estes datos xa fan. Google nos lo dá, porque para algo sirve Google. Fixados, isto eran os montes, isto é o que hai agora. Isto é o pulmón que é o que perdimos. Simplemente imágenes aquí, que pena. Unha cobra que quedou aí calcificada, espectacular esta foto que nos deu un voluntario. Bueno, isto é para clases de, cando Juan Picos puña las clases de los tipos de suelos quemados, aí temos todos os tipos de suelos quemados, las distintas comunidades, y se nos cambió el rollo. Y el rollo es, bueno, el día después, alguien preguntaba antes da comida, 40 toneladas de palla que se puxeron nos montes aquí, estou falando de Vigo, evidentemente, no Rador tamén hubo moito, con voluntarios, 100 voluntarios, aparte de comuneiros, por suposto, e todo eso. Pero a ciudadanía busca a maneira de regenerar os seus texidos. Accións de lembranza para que isto non nos esquezamos. Accións de sensibilización cidadá. 1500 nenos abrazaron Monte dos Pozos e fixeron un xorro simbólico. Levamos máis de 2000, aparte de eso, 2000 rapaces de distintos colexios facendo o rollo. Fixemos o ano pasado no Club Faro de Vigo para que, olha, se escoite. Claro, Juan Pico dixe, pero es que cuidado, isto pode repetirse, non nos olvidemos. Cuidado que o outro pulmón tamén está amenazado. Como resolvemos eso? Perdonad. E montamos unhas xornadas para falar desto e puxemos as administracións encima da mesa que teñen algo que decir.
incidencia política. Es que nos está preocupando o que pasa con las enclaves privadas que están impedindo que se faga. Como no hace un cinturón de incendios y no chova el día que hace incendios, eso pasa no estamos hablando de cosas baladís. Por favor, no estamos hablando de cosas baladís. No me negué a poner esto pues este domingo, que vos dice la acción Decathlon. Estábamos allí quitando acacias, esta cosilla, por lo pedagógico, sabes que difícilmente resolvemos con esos problemas, pero la educación que se genera ahí es espectacular. Y claro, le dicen, joder, pero claro, es que esto es porque al lado, que ahí no lo ven desde todo, hay ese monte privado que es una acacia negra, que está soltando la sementería, es que no tiene... ¿Y cómo resuelves eso? Y al otro lado hay un monte que hay eucalipto. Nos fuimos a llevar y miran de lo que estamos hablando, porque es que si no, y por eso está todo esto hecho todavía de... Y incidencia política, Concello de Vigo, es que hay responsabilidad por ley que esté la franja de seguridad feita, hay que ponerse las pilas, esto desde 2006, no desde 2017 que tuvimos los incendios, 2006 es la ley, y todos nos pusimos las pilas, pero es que si hubiera desgracia, que hubo 3, por cierto, que hubo 3 muertes, bueno, en Vigo 1, que fue y 2 en Chandelí. Es que esto, bueno, no se ve bien, pero a traza está ahí. Y también, es que aquí están técnicos por ser todas las pilas, Y sí, vamos a hacer un bosque, porque la segunda frase de seguridad tiene que ver por arriba. Porque, bueno, estos ya son temas técnicos que no sé explicar bien, pero es que no podemos, no es un rollo solo de tener un cinturón, es un tema muy complejo que hay que abordar de una manera compleja. Bueno, hay que ponerse a ello. Y entonces, para finalizar, claro, es que están todos... Si ves en Matamaque, al arriba, ves eso y dices, hostia, qué barbaridad, esto es eucalipto, ¿cómo sabéis? Bueno, esto es lo que veis. Sabedes que non se pode actuar de golpe. Hai que facer un novo plan de ordenación, ten que ser aprobado por la Xunta de Galicia e temos que decir que se va a facer, e iso non se fai así. E aparte de que o terreno necesita un tempo, bueno, o sea, lo que los urbanitas dicen, por favor, xa, quitar esos eucaliptos de aí, desde el monte hai que decir, bueno, espera que... A ver, que esto é un pouco máis complexo. E desde Sobreira, claro, es que na Comunidade de Valladares, que é unha das que ten unha persona contratada permanente todo ano, tiene 200 hectáreas que traballar. Simplemente, como conclusión, os montes de Vigo siguen aí, porque seguirán aí, sen un pulmón. Trasplantes sí, porque está aprobado un proxecto de regeneración coa Xunta que se vai invertir aí, canto era? 1.300.000. 1.300.000, hai que decirlo todo, pero eso va a dar unha parte, non para a totalidade. Co temor de que en calquer momento pode haber outro, perderse outro pulmón. Por favor, hai que poner encima da mesa, non es alarmar, é ser realistas. E cuidado que temos que decirlo moito, porque ao mellor levamos... Nos contaban Picos que o ano pasado hubo un momento que con estos temas que pasan en el Golfo de México, que vienen para acá, casi se dan las mismas circunstancias que en 2017 y podríamos ter repetida la jugada. O sea, y quedó a 100 kilómetros de costa. No estamos a falar de cosas de bromas. Entón, por favor, non decimos nada. O traballo de... É dicir, o 15 de outubro e con a súa remata un antes e un despois. O traballo de decreto de 30 anos se esfumou nun día. É unha oportunidade para que a ciudadanía valore o que ten, que creo que non o valoraba, e é casi o único positivo que saiu da terra. Tamén é unha obriga a buscar a sostenibilidade dos montes de Vigo para que podan seguir facendo a súa función social, como redes social. E da pregunta que dai, como facelo nun monte de Vigo? Moitas gracias.